Tanto benvidos a esta nova edición de Contrastes en Canal Rías Baixas desde o Pazo da Cultura de Pontevedra para falar en torno a estas datas tan especiais. Querríamos que fose unha conversa dun xeito, digamos, diferente. Non queríamos dramatizar todo o contrario, pero tamén queríamos afondar en algo que nos parece moi significativo, que é o que damos en chamar, recoñezo que con unha certa, en fin, pódese acusarnos de amarelismo. Sí, pode ser. O negocio da morte, son así un pouco como Gloria Serra, cando está a presentar as reportaxes de equipo de investigación. Pero o certo é que hai todo un negocio principal e negocios, digamos, colaterais, que están vencellados, digamos, con algo tan elemental como a vida, que é a morte. É un negocio que pende, entre outras cousas, en Galicia, sobre todo, de unha situación demográfica especialmente complicada. De eso imos falar nos próximos minutos cos 4 invitados que esta noite acompañan a este presentador. Aquí ao meu carón, Carme Fouces. Que tal, Carme? Boas noites. Hola, boa noite, que tal? Moitísimas grazas por estar connosco. Ela é a concelleira de Cementerios no Concello de Pontevedra. Probablemente estamos unas datas moitísimo máis tranquilas, Carme, das que tiveron que vivir anteriormente predecesoras súas en esa tarefa, porque tivemos tempos moi complicados dos que falaremos de seguido. Aquí ao outro lado está Abel Caneiro, que é representante de Viveiros o Piñeiro. Que tal, Abel? Boas noites. Ocurre que estamos ante uno deses sectores, digamos, colaterais, o principal, que ten moito que decir en estas datas e ten moito chollo, de feito ten moito chollo Abel cando volte a súa empresa. Juan Perdiz para todos nós. Que tal, Juan? Como estás, Perdiz? Boas noites. Boas tardes, boas noites. Juan é empresario funerario, propietario de Funeraria San Marcos e tamén de outros negocios, outras instalacións que están vencelladas co asunto principal, probablemente o representante máis fidedigno desto que estaba eu a falar do negocio funerario. Finalmente, tamén, Charo Barral. Que tal, Charo? Hola, buenas noches. Moitas grazas por estar connosco. Charo é directora de asistencia de Seguros La Fe, que probablemente é unha das firmas máis recoñecidas por todos nós, en canto que atinxe os seguros de decesos, que son, sen dúbida, logo veremos cifras moi significativas, algo moi implicado, moi dentro, moi calado, digamos, dentro da cidadanía da sociedade galega en xeral e pontevedresa en particular. Preto que un de cada dous pontevedreses aproximadamente ten un seguro de decesos. Pareceume unha cifra moi significativa. Agardo que con estes 4 invitados e cos temas que imos abordar sexa do seu interese na próxima hora aquí en Contrastes. Sen máis dilación, imos empezar. Eu decía, Perdiz, que non coñece de crise o sector funerario, porque, primeiro, non quero caer na broma fácil, pero está garantido, digamos, a demanda. Preto de 30.000 galegos morreron no ano 2016. A tendencia, lamentablemente, é que pola propia crise demográfica, a tendencia, decía, é que aumenten os decesos nos próximos anos. Efectivamente, correcto. E falaches de 30.000 defuncións que hai. Sí, concretamente o ano 2015 foron 31.000 de decesos en Galicia. Lóxicamente, a cifra podémola levar a outro ámbito máis corto, que cada 100 persoas, máis ou menos, morre unha ao ano. Esa é un poquinho a cifra que temos como referencia. Lóxicamente, como negocio, vamos a ver, é un negocio porque a xente morre, desde logo. Hai outros negocios, outros sectores, dos cuales tamén, pois, a crisis non fixo tanto hincapé como en outras. E, lóxicamente, pois sí, estamos nun sector donde a necesidade final é necesario acudir a unha empresa funeraria, efectivamente. Por certo, que as cifras de facturación non acadei datos concretos de Galicia, pero sí en España, de representantes do sector funerario, algunhas das firmas máis coñecidas, como Funespaña, Mémora e outras, que falan de preto de 1.500, entre 1.475 millóns e 1.500 millóns de euros. Unha cifra moi respetable
non sei o que significará dentro do PIB, pero, sen dúbida, é unha cifra moi respetable. Vamos a ver, é unha cifra, lóxicamente, basada nunha facturación total. Sí, evidentemente. Estamos falando desa facturación total, comprende o gasto funerario na súa extensión, desde o féretro hasta o gasto final de suplido. Creo que a xente entenda que o servicio funerario compónse de varios elementos de facturación. E, lóxicamente, estamos falando dunha facturación que acabas de dicir desa cifra, pues, que asusta, que, lógicamente, leva todo ese gasto total do gasto funerario, do gasto complementario e do gasto suplido. Ese é un pouquiño basado nesa cifra. Estamos falando destas grandes empresas, efectivamente, que son importantes porque, lóxicamente, pues, están a nivel nacional, pero si eso pasamos aquí a Pontevedra ou a comarca nosa, sí, tamén, lóxicamente, hai unhas cifras importantes, porque, claro, as defuncións, lóxicamente, existen, como dixen antes, e, claro, iso conleva pois, unhas cifras finales tamén importantes, pero basándonos en todos os elementos que levan un servicio funerario. Hai que entender ben eso, que o servicio funerario non se compón solo de un concepto determinado. Sí, na extensión da palabra leva moitos elementos. Sen dúbida, e algúns deses partícipes están aquí, incluso nesta tertulia de hoxe en Contrastes. Pola parte que atinxe o Concello de Pontevedra, os concellos en xeral, Carme Fouces, son unhas datas moi especiais, sabemos do plan que está a desenrolar hoxe, mañán e pasado a Policía Municipal de Pontevedra, pero tamén hai unhas tarefas de limpeza, etc. O que quería, en cambio, era incidir sobre o aspecto que decía ao principio. Dá a sensación de que temos unha calma, non sei se unha calma tensa ou unha calma chicha, en relación precisamente a outros momentos que vivimos, por exemplo, fai tan solo 5 anos, que foron realmente de locura, ca cantidade de proxectos de tanatorios que estaban previstos construir en Pontevedra, non? Sí, bueno, efectivamente agora estamos nunha situación pois bastante máis normalizada. No seu momento quizás foi máis unha pugna entre empresas, un posicionamento do sector privado que, bueno, pues tamén intentaban que o Concello se posicionara. Eu creo que ao final, finalmente, as cousas foron por donde deberían de ir, que é, pois, as determinadas empresas funerarias optar por os servicios que decidiran desempeñar nos lugares que consideraron oportunos. En este momento, a verdade é que temos, creo que bastante ben atendido o servizo, o único lugar donde había unha demanda importante de nichos, solo de nichos, non de columbarios, nin de nada que tuvera que ver co tema da incineración, sino os enterramentos clásicos, era no cemiterio de Lourizán, e xa rematamos 44 nichos que había ali e creemos que eso xa garante en que todos os cemiterios municipais, que son 5, non é solamente o que coñecemos o de San Amaro, sino que hai 4 máis nas parroquias, pois están, creemos que bastante ben atendidos e nos, desde logo, desde o servizo, desde o Concello, tanto os traballadores e as traballadoras que están traballando, que por certo lles quero mandar dende aquí moitos parabéns, porque sei que estes días estiveron doblando turnos, traballando arreo para que todo o mundo que fora os camposantos pois atoparan todo en perfecto estado de revista e van a estar traballando moito estes días tamén para atender todas as demandas dos usuarios. San Amaro é o principal, é a necrópoli principal na cidade, no Concello de Pontevedra, pero hai ademais, efectivamente, 4 máis que dependen directamente do Concello e, ademais, os que dependen das diferentes feligresías, das diferentes parroquias. Por certo, como é esa relación? Hai unha relación, hai unha colaboración ca Igrexa? En días como os de agora, en estas datas, sí, desde o punto de vista da recollida de lixo, desde o punto de vista operativo de tráfico. Aí o Concello fai o mesmo que se fora un cementerio municipal, é dicir, coloca colectores a maiores, fai unhas recollidas, por exemplo, hoxe un día de moita recollida, porque están recollendo todo o vello que queda nos cemiterios e necesitan, pois eso, están enchéndose todos os colectores. E o tema de tráfico tamén, despois do resto de muros para dentro, eso xa é goberno da Igrexa, e coa Igrexa topamos. Coa Igrexa topamos e toparemos máis adiante, porque de algún asunto teremos que falar, porque prácticamente hai un ano tan só que
coñecíamos aquela instrucción do Papa Francisco que sorprendeu moitísimo. Dende o punto de vista das aseguradoras, Galicia e particularmente Pontevedra é un mercado, dá a sensación, visto desde fora para un lego, moi interesante, o feito de que un de cada dous pontevedreses teñan un seguro de decesos, que prácticamente é a mesma media que hai na Comunidade Autónoma de Galicia, indica que hai un mercado excelente, non sei se creciente ou decreciente, non sei se tamén está relacionado ca cuestión demográfica. Bueno, en este caso es un seguro, el de decesos, es un seguro muy tradicional. Sí. De hecho, una póliza de decesos puede tener 2, 3, inclusive 4 generaciones distintas dentro de una misma familia. Yo creo que es un servicio que está en alza, el sector asegurador yo creo que va increciendo, no creo que decrezca, porque realmente es puramente una prestación de servicios, o sea, y con todo lo que conlleva tener una póliza de decesos. No es una mera transacción económica, sino que tiene implícito una serie de servicios durante la vida de la póliza, como hasta que se extinga en el momento de la defunción, y como estamos constantemente intentando crear satisfacción al asegurado, porque siempre se complementa la póliza de decesos con un montón de garantías que se pueden hacer en la vida de la póliza. Entonces yo creo que eso, aunque es un mercado competitivo y están muchas compañías aseguradoras, yo creo que es un producto que va en alza, obviamente. Va en alza, ¿no? Porque, sí, claro, sin duda. A sensación que un ten, cando fala destas cousas, claro, a súa idade o ve de un xeito, non? Antes de outro. A miña nai, evidentemente, de outro. Pero a miña filla, por exemplo, falalles de un seguro de deceso e dice, pero eso que? Claro, a xente xove, penso que debe ser máis remisa, ¿no? a contratar, o cando menos, como se convence a un rapaz de, eu que sei, 25 anos, de que contrate un seguro de decesos? Claro, una persona de 30 años o de 25 no se le va a intentar que sea un cliente dentro de la compañía de seguros por lo que es la tramitación del deceso, porque lo ve a bastante distancia, claro, obviamente. Se contratas esos 25, hai claro, muchísimo máis económica. Correcto, claro. Evidentemente es más económica y sí que tiene prestaciones como temas de copago, de salud, asistencia en viaje, que una persona que viaja, y hoy en día la mayoría de la gente joven viaja, es un servicio que se le da para cualquier imprevisto que pueda tener. Lo del servicio de salud es también un servicio que está muy en alza, porque una persona joven pues va al fisio, tiene servicio dental, tiene orientación legal, desde orientación para una consulta jurídica. Entonces lo que se refuerza, la parte joven va por ese sector, que no es lo mismo que hable con una persona de 60 años de edad, que ya lo enfoca o ya lo ve de outra maneira. Moito mudou. Mucho mejor. Moito mudou. Sí. Abel Caneiro, para vos, no sector da floristería, o sector floral, decías anteriormente que é unha data importante. Eu pensaba que era a data punta da tempada, non necesariamente, pero sí, evidentemente, é unha data de moito chollo antes de, nestes días, e probablemente tamén de moita facturación, non? Claro, efectivamente, porque nosotros todo este trabajo lo llevamos trabajando desde 6 meses atrás, porque tienes que hablar con productores, tienes que pedir pues diferentes variedades de flor, de color, entonces lo llevas un trabajo ya de 6 meses atrás. ¿Qué ocurre? Es una venta temporal, un punto de venta ahora muy específico, muy señalado y de mucha facturación, de mucho trabajo, pero en el sector de jardinería trabajas durante todo el año, tienes esos picos, pero el sector fuerte es primavera-verano, que es lo que más se trabaja en jardinería. Estos picos ayudan mucho porque al final son muchos puestos de trabajo en una empresa y somos mucha gente a la hora de trabajar y viene muy bien de todo este tipo de pico. Seguro estaremos a ver de seguido imaxes de cementerios, da xente, dos arreglos forais, etc. Hai tendencias? Hai modas? Efectivamente, sí. ¿Este año hay alguna moda especial? La moda la marca más bien siempre el cliente a la hora de elegir colores, elegir centros, elegir corona o cruces. ¿Qué ocurre? Todo se basa en lo tradicional. ¿Crisantemo? Crisantemo es lo que más se llama. Crisantemo, dalia, exactamente.
es lo que más se vende. ¿Qué ocurre? Que luego es el cliente el que más específicamente te pide una cosita diferente y poco a poco se va cambiando ese sentido a la hora de elegir la flor o elegir el color. Ajá. Ben, cuestión aberta, ya, para que falemos todos, despois deste turno, digamos, inicial. Por que é tan caro morrerse? Por que é tan caro a morte? Ou por que é tan caro ter que dar sepultura ou enterro a un finado, a un familiar? Porque de 3.500 non baixa, e probablemente está máis preto dos 4.000 ou dos 5.000 euros. Por que é tan caro? Pregunta aberta, pues miro para Periz porque é o empresario, pero é para ti tamén. Pero por qué? Sí, e implica tamén a Charo bastante. Pero creo que cando estuvemos na introducción, digamos, falamos de cifras, falamos de facturación, falamos de conceptos de factura. Lóxicamente é caro según o que dispoñamos a facer para un servicio dun ser querido. Non quere dicir que o precio de 4.500 que a empresa funeraria pois se leve 4.500, non. Daí, evidentemente, hai que deixar moi claro que hai un IVA do cual estamos soportando, que é un tema que sí quisiera tocar, que é moi importante. Xa que o sacas, claro, termina con él, porque entendedes que é un sector de servicio público, por tanto, que é un servicio de primeira necesidade. Castigados con 21%, non? Lóxicamente, eu pertenezco a unha plataforma de que me parece unha locura o IVA do 21% para o servicio funerario. Lóxicamente, eu creo que si os conceptos que leva o servicio funerario podían levar un IVA do 21%, porque son, digamos, lujos, pero en cambio hai un servicio de primeira que o ataúd, o tanatorio, en sí o enterramento que debían levar un IVA como estaba reducido ao 8%, estamos desde o ano 2012, en setiembre, pasamos do 8 ao 21, 13 puntos por encima, que quero deixar claro que tamén o soportamos as empresas funerarias, 13 puntos, desde setiembre hasta o mes de diciembre, porque, lóxicamente, nós traballamos, eu personalmente traballo con moitas compañías de seguros e temos pactado unhas tarifas e temos que respetalas, desde logo, porque son anuales. En algúns casos, sí, soportamos 13 puntos, e tuvemos que soportarla, máis, claro, nos... Sí, porque a implantación do 21%... Claro, eu creo que o 21 foi no mes de setiembre, é do ano 2012, do 8 pasamos ao 21. Claro. Foi así. Sí, correcto. E creo que, oye, se pactas uns precios, lóxicamente, sí, podías chegar a acuerdos. Non tiña a fortuna de traballar con Charo daquela, que creo que chegaríamos a acordos, estou convencido. E, lógicamente, sí, valoramos que un servicio funerario é caro, pero claro, hai que por que elementos consta o servicio de 6.000 ou de 4.000 e inferior a 4.000 que os hai. Lóxicamente, se nós queremos dispoñer dun servicio con Piñeiro e lle pido 4 coronas, quero dispoñer de medios de comunicación e busco a esquela de un tamaño superior ao habitual, na prensa, na radio, tantas emisións de radio. Claro. Lóxicamente, todos esos conceptos de autobús, de todo, suman unhas cantidades. E claro, nos vamos a 5.000 euros porque os conceptos intermedios dos que realmente necesitase para enterrar, tamén ten uns costes importantes. Insisto, estamos en charla aberta, poden ser vostedes... Eso un poquinho o que sí quero deixar claro co 8-21... O cada leito máis caro, non? Non precisamente. Non? Non precisamente, aunque parezca en diñeiro máis caro, hai elementos que en proporción son máis caros que o cada leito, co ataúd ou féretro, como queirades chamar. Sí, sí. Non precisamente. O que pasa que, lóxicamente, hoxe en día movémonos en coches pois que gustan, que a xente os demanda, e teñen uns costes importantes que aplicarne esos coches ao servicio, e lóxicamente tamén encarecen os servicios que falei antes de floristería, encarece moito os medios, tamén moito. Depois, o que son os coches de duelo, se ven autobús, taxi ou outro tipo de vehículos, xa que utilizamos agora, tamén ten un coste. Eso fai encarecer. A eso lle incrementamos un 21%, se nós non estamos falando de 4.000 euros, estamos falando dun IVA a descontarse son 700 euros menos os suplidos. Si vamos deducindo, o servicio funerario está en 2.400 euros. Entendo. Eu imagino que nos cadaleitos que debe de ser unha das cuestións que máis varía os precios, tendo en conta, ademais, que agora parece ser que o mercado chino
está entrando dunha forma feroz, non? É dicir, cando ti falabas Pero de que... os chinos fan... cando falabas que os servizos funerarios que non, bueno, que todo este mundo, pois, o mellor o impacto da crise non fora tan importante, sí que é certo que hai unha parte do sector que sí que se sentiu bastante, que está bastante invadida en este momento por a entrada de material de China, e son cada leito, supoño, que competirán moitísimo en prezo, non sei como... Compiten en precio, a calidad... Sí, pero a calidad nunca dá leito. A calidad... Nada que ver con un de Ourense. Eu defendo moito os de Ourense. Hombre, por exemplo. por suposto. Antes de entrar aquí, eu máis charo falábamos dun féretro, dun modelo dun fabricante de Ourense, o cual o levo moito no corazón, por certo, porque para min é o mellor fabricante de España, o digo así, o mellor de España. E, lóxicamente, este home, pois si, a crise lle afectou moito, porque empezou a chegar moito féretro, moito ataúd, moito container de China. E tendo en conta que, ademais, agora se van a incinerar moitas veces, pois todo é casi como que para queimar, non? Carmen, me gusta esa expresión. Non, esa expresión é moi común no familiar. Total é para queimar. Vamos a ver, a finalidade do ataúd sempre é a mesma, desaparece. No nicho, nun crematorio. Temos a mesma finalidade, o sea, o ataúd non vai a continuar. Logo, a calidad do ataúd non vai reñida para onde vaya determinado o corpo, ou un nicho, a unha inhumación ou unha incineradora. Temos o mesmo material se vai utilizar para as dúas vías. É por eso, porque total para queimar, que non é expresión... Non, eu entendinte ben porque máis é moi común. Supoño que a xente ahora lo comenta. Non eres... Ahora de escoller, pois é lógico. Isto escoito cada día, cada día. Para min é unha palabra que escoito moi fácil de dir, é para queimar. E se o metes no nicho, para que? Para destruirse, lóxicamente, tamén. Pero hai como máis exhibicionismo no momento en que o metes no nicho, dá a sensación de que estás máis exposto, entonces, vamos... Que ves máis o ataúd, que ten máis relación visual. Entendo que sí, pero bueno, hoxe en día tamén os crematorios ten relación visual, porque hai unha despedida, tamén se ve no introductor se ve como o féretro ataúd entra, se introduce dentro do crematorio, do forno. Ten un aspecto bastante parecido. Pero, bueno, ese, nunca mellor dito, a palabra contraste, o programa, como programa, que, lóxicamente, o final do ataúd vai ser igual. Sí, pero é algo que síguese sempre comentando. Bueno, é un pouco... A cremación é moito máis cercana que a inhumación, lógicamente. Eso nos leva, pois, a ese comentario, non? Hombre, desaparece prácticamente todo, non? Incluído o finado. Pero, por exemplo, tamén as flores, os centros, as coroas e todo iso. E non son baratas. No, para nada, para nada. No son baratas. Y tratamiento que lleva mucho la planta, porque la planta es un ser vivo y tiene un proceso de apertura, entonces tiene que estar en el momento óptimo, tiene que aguantar ese tiempo, entonces ahí también se influyen unos gastos de químicos, aminoácidos, todo ese tipo de trabajo que lleva, al final incrementa el precio en todo. É outra cousa que encarece, sobre todo cando encargas, digamos, desde aquí para un funeral, un sepelio, unha persona que morre lonxe, non sei, en outra provincia, en outra comunidade autónoma, eso encarece moito, a pesar de redes como Interflora ou outras, exactamente, ¿no? Sí, encarece también porque hablas de plantas específicas, también luego hay gente que te pide una flor especial porque el difunto quería... Claro, é máis capricho. Exactamente, claro. Y va por temporadas, entonces si coges en las épocas en la de floración, te sale mucho más económico, pero si lo pides en otras fechas, tienes que coger esa planta de otro país en el que sí que esté en floración. Creo que estou a piques de rematar o primeiro bloque, non, Fernando? Estamos aí, prácticamente, estamos, de feito. Así que imos pechar este primeiro bloque de seguido, tras unha brevísima pausa publicitaria. Seguimos en Contrastes falando deste asunto. Quero preguntarlle precisamente a Charo Barral por un asunto colateral o que falaba agora mesmo os nosos invitados. Ata agora. Seguimos en Contrastes, abrimos o segundo bloque desta charla de hoxe, desta tertulia de hoxe, en torno precisamente ás datas nas que estamos e os negocios que xiran en torno á morte,
da xente, porque ao fin e ao cabo o sector funerario está precisamente estructurado en torno a esa circunstancia que forma parte tamén da nosa vida, lamentablemente. Queríamos falar con Charo Barral, que é directora de asistencia de Seguros La Fe, que está a participar con Perdiz, Carme Fouces e Abel Caneiro nesta charla de hoxe aquí en Contrastes, do aspecto que atinxe a asistencia. Falábamos de si o coste do cada leito, o coste dos centros florais máis ou menos alto, revelador do que supón finalmente a factura que un ten que pagar, sobre todo se non ten un seguro de decesos, que é precisamente a vosa especialidade. E dentro diso, a asistencia, porque supoño que, claro, son momentos, todos hemos pasado esa circunstancia, perdes un ser querido, tes que afrontar unha situación, tes que tomar decisións e non tes a cabeza para eso. Por tanto, aí hai un traballo de asesoramento de asistencia. En que consiste, por favor? Bueno, pues mira, el trabajo de asistencia consiste que a partir de que perdemos, cualquier asegurado pierde a una persona querida, se activa automáticamente un procedimiento con una simple llamada. A partir de ahí que nos llaman a nuestro call center de asistencia, nosotros de manera presencial vamos donde esté la familia para activar todos los trámites, que son muchos trámites, desde el inicio de la defunción a ponernos en contacto con el tanatorio, a ponerse en contacto con el marmolista, con el floristero, y lo que recogemos en esa asistencia son todas las peticiones del asegurado para intentar, que siempre lo hacemos, llevarlo a cabo según las peticiones en ese instante. Incluso teño entendido que tamén tedes asistencia psicolóxica, especialmente Sí. en casos de mortes, supoño, violentas, inesperadas, Sí, repentinas, un padre, una madre accidentais. joven, accidental, se activa también en todos los tanatorios a nivel nacional. Trabajamos con una red de psicólogos que se presentan en el tanatorio para darle en ese momento un soporte, pues claro, debido a la brusquedad de la ocurrencia de ese fallecimiento. Y por eso antes quería entrar en colación algo que había dicho Perdiz. O sea, para nada me parece que un servicio de un fallecimiento sea costoso, porque además el asegurado lo que quiere es darle la excelencia al servicio. No solamente estamos hablando de que la gente asocia una defunción con la funeraria, pero la gente pide mucha prestación. Por ejemplo, atención psicológica, las cenizas al mar, una persona se incinera y hay un servicio específico, vas en un barco, lo llevas directamente a alta mar para echar en zonas determinadas que nos marca Marpol. Tenemos, a nivel nacional me estoy refiriendo, desde entierros con carruajes de caballos, desde cremaciones, peticiones florales de maneras específicas, sí que piden a lo mejor. Yo no creo que sea un capricho, yo creo que es una última voluntad y que la familia se vuelca para que todo lo que ese ser querido te ha pedido, pues que lo lleves a buen fin. Pues desde, no sé, un trío musical con violín, bueno, pues va al tanatorio, desde un lanzamiento de una paloma, porque todo esto a nivel nacional sucede. La FE gestiona a nivel nacional 2.500 defunciones, por lo cual cada población tiene su casuística, tiene su idiosincrasia. Intentamos siempre, que es nuestra máxima desde luego, tener un compromiso serio con el asegurado, y realmente yo me considero una solucionadora de peticiones. Que mucha gente dice, no, claro, tenéis que resolver problemas. No, no son problemas, son peticiones del asegurado, que es que por vocación realmente es lo que tenemos que hacer. Desde a súa experiencia, atopouse con alguna situación así especialmente rara, alguna petición extraña, non sei. ¿Hay cosas raras? No, no hay cosas raras, y además yo, bueno, siempre lo que pide el asegurado para mí es previsible, ya son muchos años y tenemos resolución, y bueno, no, nunca cuestionamos una voluntad del asegurado. Para mí me había costado hace muchísimos años, a lo mejor 3 o 4 años, que una familia quería un túmulo, que es la sala donde se expone el féretro, bueno, por si alguna persona no lo sabe, y lo quería de unos bonsáis con hortensias. No era la época, por ejemplo,
las personas profesionales de floristería en todo momento a disposición. Hay peticiones de ese tipo, pero bueno, yo sé lo que es sentir también y la pérdida de un ser querido, sé que somos un equipo de personas que llevan por vocación esa asistencia, el estar 365 días al año, las 24 horas, yo creo que somos un poco una pasta especial. Para mí creo que es gratificante porque cuento con un equipo fantástico. La verdad. Moi ben. Imos con outro asunto. Precisamente, hai un ano, aproximadamente un ano, a denominada Congregación da Doctrina emitiu unha instrucción denominada en latín Ad Resurgendum cum Christo, que precisamente ratificou o Papa Francisco e que plantexa que determinadas, imos ver un vídeo precisamente ilustrativo sobre o particular que plantexa que as persoas que decidan a cremación practiquen, digamos, este tipo de adeus ás cinzas dos seus queridos, dos seus seres queridos, non disporán, cando menos, da posibilidade de un funeral por a Igrexa Católica que entende que non pode respaldar este tipo de actuacións que considera contra criterio ou contra doctrina. Sen dúbida, no seu momento, esta decisión do papado, particularmente do papado de Francisco, que é moi progresista en moitos aspectos, chamou moitísima atención. A mí, personalmente, me parece unha cosa bastante inesperada, Carme Fouces. Sin entrar ni salir, evidentemente, cada un ten as súas crenzas, a súa religión e as súas conviccións. Non imos entrar en ese debate. Pero, dende o punto de vista de manexar esta situación, ao frente dun departamento como o seu, a Concellería de Cementerios, entendo que dende entón ata agora creouse unha situación un poquito complexa, cando menos un pouco difícil de manexar, ou non? No. Non. No, a ver, si nos vamos un pouco ao histórico de como foi evolucionando todo o tema da morte, sobre todo, además, no noso país, que temos pois unha cultura moi especial e moi próxima, a ver, hai moi poucos anos ninguén se imaginaba que non se iban a velar os difuntos na casa, e hoxe é prácticamente, vamos, dificilísimo que alguén vele, o sea, todo o mundo tira dos tanatorios. Os primeiros enterramentos foron nos adrios da Iglesia, despois por temas sanitarios a final do século XVIII xa se meteron nos cemiterios colaterais, todo isto vai pouco a pouco, e a Iglesia pois sempre foi un pouquiño reticente a facer determinados cambios. Nos, desde logo, o que pensamos é que hai unha petición, hai un clamor en este momento, polo menos é o que cando se dirixen a nós, se dirixen con esas peticións, donde é necesario establecer unha especie de uns lugares donde protocolariamente e protocolizadamente se poidan desenvolver este tipo de enterramentos sin o millor necesitar tanta asistencia, é dicir, dunha forma pois como un enterramento, pois unha inhumación corriente, non? E despois queda a albur da persona. Si decide facelo dun xeito religioso e ten algún tipo de problema co seu párroco ou co seu cura, pois terá que resolvelo de maneira que considere. Nos, dende logo, simplemente colocamos a disposición da xente o que creemos que se vai demandando. E, ademais, nos parece moi interesante que así sexa, porque estamos en este momento nunha sociedade tremendamente plural e con moitísimas sensibilidades. Tamén é interesante que todo o que teña que ver pois cos féretros, cos túmulos, que si se pide retirar os crucifixos, pois que tamén se poidan facer. En este momento é moi difícil enterrar a unha persona nun féretro sen crucifixo, a non ser que lle queden os buratiños. É dicir, eso tamén temos que aprender a respetar ese tipo de cousas, e iso aínda se están empezando a dar pasos. A Igrexa sabemos que ten un engranaxe moi lento, e eu supoño que tarde ou temprano terán que levantar o pé. Enseguida voulle preguntar por Voltar a Terra, por ese proxecto tan especial, tan singular e tan vanguardista con respecto a outros concellos do entorno e da Comunidade Autónoma Galega que defende Pontevedra. Pero antes pedía a palabra Perdiz, supoño, por este asunto, non? Con respecto aos ataúdes, non? Nos levamos tempo... Temos unha boa teima, ti máis eu cos ataúdes. No, pero é curioso, porque me gusta o
opinar, en este caso, pois, comentar para que a xente o sepa, levase, eu concretamente se levo moitos anos, que os ataúdes xa se piden sin cruces para diferentes personas con diferentes pensamentos, non? Nos traballamos actualmente para un abanico de sociedade que conven musulmáns, hai evangelistas, o sea, evangélicos, claro. os diferentes, e están os católicos, non? Lóxicamente, que son os que máis incapé... E os laicos. Pois, non, é que os laicos meto xa sin o cruz, xa, efectivamente, ten razón, xa os meto, que os laicos tamén traballamos porque era o último acto que che iba a decir, o que se está traballando moito xa nun tema que é os actos civiles, dos cuales a mí me encantan personalmente, non? Son, dado a iso, de feito, estou traballando en ter un lugar bo para facer un acto civil dentro das instalacións. Creo que é conveniente ir hacia ese lado xa, non? Logo, pois, é un pouquiño eso, non? De que os servicios se camiñan e van camiñando e van tendo outro destino, non? Lóxicamente, apuntaches moi ben os tanatorios. Que nos iba a decir hai 15 anos, hai 20 dun tanatorio? O proceso foi moi, quizá bastante rápido, máis do que pensamos. É curioso, a última simposio funerario que hubo en Málaga este ano, fai apenas un mes, recordáronme que no do ano pasado, que foi en Soria, me recordan que eu saquei a relucir que os tanatorios tiñan caducidade. Me tacharon de que, bueno, que estás dicindo, que locura. Pero este ano, en cambio, algúns xa me dixeron, oye, Gallego, tienes razón, camiñamos hacia algo diferente, que é despedida, que é un concepto diferente. E o concepto básase en que as incineracións van crecendo, non estamos nun cada 10, eu creo que estamos máis ben nun 3 cada 10 xa. Eu seino por ter o crematorio propio, o crecimiento foi, para min é Ponte Caldelas, Pontevedra, porque creo que está no mellor sitio e foi idóneo. Nunca mellor feito aquilo do gran problema que hubo, saleu unha boa idea. A moratoria, sí, a verdad que foi unha moi boa idea. Teño que felicitarme a mí mismo, pero tamén gracias ao Concello de Pontevedra que así me permiteu ir ali e me dá mellores garantías. Vale, gracias. Lóxicamente, esas salas de despedida van a ter futuro, moito futuro. Falamos antes de persoas xóvenes que son reacias a facer esa póliza, pero que as necesitan, e unha das bases fundamentales que comentou Charo é que a xente xoven viaxa moito e fan un modelo de póliza que se adapta a eles e que van a necesitar o mellor menos do que pensamos, porque ten uns costes importantes cando se viaxe hai que traer un cadáver desde fora a origen, non? E logo, estas cousas de salas de despedida, de tanatorios, que é tan curioso a evolución que tuvo e a que vamos a ter, o teño moi claro, que as salas de despedida en uns anos van a ser máis importantes que os tanatorios, porque é unha locura o dos tanatorios, unha 24 horas, por qué? Que me conteste alguén. Perdiz, para todos a pregunta, sobre todo os que están máis vencellados o sector. É certo que temos 350 tanatorios na Comunidade Autónoma de Galicia, é dicir, máis tanatorios que concellos? Sí, porque temos 315 concellos. E 350 tanatorios. 300 no. 314, Cerdado Cotobade, o teu, precisamente. O teu. Concellos. Tanatorios hai máis. 350. Sí, porque Pero como pode ser? No, se o temos moi cercano, apenas a 10 kilómetros de aquí temos dous. Dous na mesma población e medianeros. Eso é unha burbulla, No, eu creo que foi un pouco de locura empresarial. Non lle chames eso, locura empresarial. Cada un quería defender a súa porción, eu fago tanatorio pos meus. Auténtica locura. Cando, eu creo que a maioría dos concellos de Galicia, creo, que están nunha población entre os 7.000 e 12.000 habitantes. A maioría. E a población aproximadamente de 5.000 persoas estamos que morren 40 ao ano. En números, deféndese con 40 un tanatorio con 40 mortos ao ano? Claro, yo creo que no. Yo no estoy muy Calquera que nos metida hagamos en unha pregunta aquí, Sí. un tanatorio, si funciona as 24 horas, ten que disponer como mínimo 4 personas en turno, o sea, 3 de turno, máis unha itinerante. Si nos vamos a eso, que cifras saldrían ao gasto tanatorio?
Sí, porque ademais teño entendido... Iso foi unha locura máis ben municipal, de cada un ter tamén o Sí, seu propio sí, tanatorio, sí, parece sí. que daba prestixio, como efectivamente sobraban cartos nunha época, e metos pa un tanatorio, pero non víamos as Pero consecuencias finais. non é barata a inversión en un tanatorio, Non é nada barato. Non para nada, estamos a falar dun sector que emprega en Galicia 2.500 traballadores, son datos do propio sector, Sí, bueno, son cifras moi globais, sei, pero bueno. Lóxicamente, eu falo desde San Marcos, o cual represento aquí, que temos un número importante de empleados, o volumen de volumen. Pois apreciamos entre a quinta e a sexta empresa funeraria de Galicia, ahora mismo, en volumen de servicios. Estamos con Vigo, estamos Santiago, Coruña, Lugo, Pontevedra. Estamos máis ou menos entre as 6 de máis volumen de servicios funerarios. E, lóxicamente, temos un número importante de empleados, pero, lóxicamente, os rapaces que tanto vedes nos servicios son empleados de empresa. O que pasa que eses 2.500 sí que hai moitas empresas familiares, xustamente con apoios momentáneos. De feito, baixou moito o índice de empresas funerarias en Galicia, un montón. Eu creo que había, eran 1.600, estamos xa na mitad casi. Donde a Orense se daba moito porque Orense conleva moitas cousas, e no tema funerario a fabricación de ataúdes daba ao servicio da prestación funeraria. Claro. Logo, un paisaniño facía o arcón, o cadalito na casa, e ao mesmo tempo servía o ataúd e facía a conducción, facía todo. E, lóxicamente, iso foi cerrando todo. Iso é un pouquiño o funcionamento que estamos levando, os cambios que se está... Marchámonos un momentiño do tema da cremación. Eu non quería deixar atrás precisamente, non sei se a raíz desa instrucción do pontificado de Francisco, ou en calquera caso, polas dúbidas que teña a xente que sexa católica, chega, no caso precisamente da aseguradora e da asistencia, esa onda, ou non? Como se eleva este asunto? Hai dúbidas? A xente ten... eu non sei como definirlo, non sei, remordementos, ou a práctica, ou a solicitude e a práctica da cremación, da incineración, está máis estendida, máis normalizada e máis xeralizada do que daría a entender, por exemplo, esa instrucción do pontificado. Sí, bueno, esta instrucción que, como tú bien decías, tiene una temporalidad de un año, sí. Nosotros desde el sector asegurador no llevó ningún tipo de implicación. Ajá. De hecho, a nivel nacional, en esto hablo desde el punto de vista de la fe, a nivel nacional tenemos un porcentaje de incineraciones de un 60% y en Galicia estamos ahora mismo un 45%. Hace 10 años, 12 años estábamos en un 32%. No, yo lo que hacía antes, comentó Perdiz, yo creo que ahora los tanatorios sí que están preparados para hacer todo tipo de ceremonias de cualquier religión, como ceremonias laicas, ceremonias civiles, y de hecho creo que la mayoría de los tanatorios a nivel nacional ya están preparados. Es como, por ejemplo, en una capilla ya tienen ornamentos móviles, cuando antes te decían y hacían un dispendio de trabajo para tapar cruces o tapar algún ornamento que a esa religión era contraria, ahora ya no, ahora ya están súper adaptados para esa capilla, retirar, son piezas móviles a nivel nacional. Muchos tanatorios ya están preparados con ceremonias civiles, con lectura de la vida de la persona, le llaman la crónica de un adiós. Yo creo que ahí los tanatorios han avanzado mucho y yo creo que es como nos pasa a nosotros en el sector asegurador, es que siempre estamos a la máxima de lo que el asegurado pida. Evidentemente, las exigencias y este servicio para mí es excelente y puede requerir mucho más despliegue de servicios a petición de la familia, porque creo que, bueno, que para mí está modernizado, es dinámico, yo creo que todos vamos un poco consensuados a cambiar, porque tiene que evolucionar. Sin dúbida. De feito, na última edición de Funergal, creo que celebrase en Ourense, sí, falábase incluso de determinadas novedades de tendencias. Logo preguntarei a Aquí en Pontevedra, Abel. no que levamos de ano, levamos 267 defuncións,
e un 6% foron de incineración, foron unhas 70... Falemos de voltar á terra. O proxecto ten casi 2 anos desde que foi presentado. Sí, desde que foi deseñado, sí. A idea era que estrenáramolo nestas datas, non pode ser no 17, será no 18, Carme? Pois estamos en este momento, xa temos o proxecto aprobado, estamos facendo os estudios xeotécnicos, creo que xa remataban esta semana, e se nada se torce, que eu agardo que non, que todo vaya pois máis ou menos, home, a chover algo, e agardo que chova e nos pare un pouco as obras, porque senón, pobre de nós. Pero hai moita obra que facer, porque estamos a falar dun predio na parte nova do Cementerio de San Mauro, a principal necrópole na cidade de Pontevedra, para os que nos están a ver desde outras poblacións, que aproveítase para facer aí un espazo para columbiarios, enterro en terra, se se quere, das furnas, o esparcir, e un espazo para os ritos, perdón, as ceremonías civis, os ritos, digamos, non religiosos. Sí, efectivamente. Pois sí, porque hai que mover terras, despois hai que facer todos os camiños, todos os procesos de iluminación, todas os cofres que van soterrados, teñen que... E todo, bueno, son casi 1000, son máis de 1000 espazos, 1000 columbarios. Entón, bueno, pois é unha obra de envergadura e queremos que ademais pois que quede ben. Hai unha sala onde pode haber a despedida exterior e interior para unha cabida dunhas 80 persoas, de maneira que depende un pouco dos gustos, do tempo e demais, pois se poda facer fora ou dentro. Creo que vai a ser un exemplo do que... Pareceme moi novedoso, non sei se hai exemplos similares en que coñecedes. Sí, hai en outros sitios. En Galicia? En Galicia non, en Galicia non. Que tenga conocimiento, fora de aquí, sí. Bueno, fora de aquí muchos, pero en Galicia sería algo novedoso. Aquí creo que vai a ser a primeira vez. Ademais, creo que se vai traballar ben nese campo, porque vai permitir tanto os civiles laicos que, bueno, que vos estes comentando, pero tamén, como ten xa o religioso e Campo Santo, permite facer diferentes actos, religioso ou non religioso. Ese é moi importante, posiblemente sea dos únicos cementerios, e creo que conozco algúns, que permita esa compatibilidade, ¿no? Esto, sí. De verdad que nos temos que felicitar todos, porque ter esa posibilidad non está ao alcance de... Porque normalmente este tipo de actuacións se fan fora dos Campos Santos, en bosques, que, bueno, pois que xa queda, pero en este caso, como tiñamos esa posibilidade, pois nos parecía que era moi bo aproveitalo, non? E temos tamén a parte do cemiterio civil, que está cara a parte de atrás, no vello, pero que xa está incorporado ao que é o Campo Santo normal, xa é todo normal. Pero, bueno, vai quedar, eu creo que vai a ser un lugar tremendamente digno e, bueno, que ademais vai facilitar na medida do posible a todos eses ritos que queremos que son alternativos ao clásico rito cristiano, pois sin grandes follóns, sin meterse en grandes líos e sin intentar deseñar unha cousa do máis extravagante, pois poder dar resposta ao que nós creemos que a xente está demandando. A verdade é que estamos moi ilusionados con ese proxecto, esperamos que o ano que ven se podamos inaugurar. Soa moi ben, Carme, de verdade. Imos facer a segunda e última pausa publicitaria e de seguido entramos no último bloque de contrastes e imos falar de novas tendenzas e modas e plantexamentos, digamos, novedosos en canto a todo este asunto que estamos a falar. Enseguida les cuento. Contrastes en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Estamos a falar destas datas tan especiais dun enfoque que ten que ver precisamente ca morte e todo o negocio, os negocios, o diñeiro, os cartos que móvense ao seu redor. Estamos a analizar os diferentes aspectos. Entre eles, quería neste último bloque que faláramos tamén, vou comezar contigo, Abel, das posibles novedades, das posibles tendencias, porque citaba anteriormente, celébrase en Ourense unha feria deste sector que chamase Funergal. Bienal,
próxima edición, por tanto, en 2018, na anterior, en 2016, entre outras cousas, entre as principales representacións de empresas do sector, as máis importantes, falábase da necesidade de modificar os cementerios, o concepto, a imaxe dos cementerios, e que sexan, dicen, a tendencia vai por aí, pregúntate a ti e logo aos demais, que sexan xardíns, cheos de cor, cheos de flores, que non den esa impresión tan triste, ¿verdad? Exactamente. Tan triste que producen. Que nos toca a nosotros el sector, el hecho de intentar darle un poco de cariño, un poco de vida a lo que es este sector, que estamos hablando de la muerte. Entonces, el darle cariño, darle un poco de color y de decir que aquí está mi ser querido, aquí lo estamos cuidando y aquí se va a encontrar bien para el resto de la vida. Entonces, tú vas a esos sitios y lo que deseas, lo que quieres ver es un poco de paz, de sosiego, de alegría, de vida, de color. E iso te lo dá a flor. Es como se arranxa con axardinamiento, por exemplo, con moito xardín, con moita flor, con outro concepto incluso, non sei, urbanístico, arquitectónico. Exactamente, no, el concepto más bien es algo diáfano, algo abierto, algo de puntos de color, escultura, lo que hablábamos antes, lo de voltar a la tierra me parece una gran idea, el hecho de y que estás a la vanguardia de toda la zona y es algo diferente, es algo que le vas a dar a tu ser querido un trato especial y de esa manera lo que consigues es ir a un sitio y también vas de otra manera, vas con otro ánimo a la hora de ver a tu ser querido. De feito, Carme, ademais do que significará voltar á terra en canto a modificación do aspecto, por exemplo, da principal necrópole da nosa capital, a parte nova, por exemplo, de cementerios como o cementerio de San Mauro, nótase moitísimo que hai outro concepto radicalmente diferente ao clásico de panteóns, cruces, avenidas moi estreitas, é outra cousa, verdade? Sí, é outra cousa, son grandes pezas claro. compartimentadas de rosa porriño, que despois, bueno, pues quedan como máis uniformados, é moito máis cómodo entrar cos coches, entrar, facer todo o traballo e todas as visitas que se fan, incluso a atención do propio cemiterio é moito máis cómoda para os operarios, ter a punto todo, e eu creo que, bueno, pois en este momento o tema dos nichos está, nos aínda temos 250 nichos baleiros a disposición da última ampliación, pero, bueno, a verdade é que pouco a pouco vámoslo sacando, non teñen unha gran que non hai tanta demanda non. Ao mellor hai 6 ou 7 personas que queren collelo, entonces están permanentemente pendentes e dá a sensación de que hai unha gran petición e cando abres a convocatoria, pois te encontras con que veñen pois 8 ou 10 persoas a realmente acoller o nicho, o sea que, bueno, aí están. E iso con que ten que ver? Pois supoño que terá que ver con que a maioría da xente ou ben xa o ten e os que non o ten pois pensan na incineración e solamente hai un pequeno grupo de persoas maiores que por circunstancias aínda non o teñen e que lles corre presa. Pero son moi poucos, son moi insistentes, con moita presión, pero moi poucos. Entonces, bueno, pues aí houve no seu día moitísima previsión, está ben, porque iso cubre as necesidades para moitos anos vista, pero é algo que non ten a demanda que en principio se pensaba. Probablemente unha cousa sexa o que pasa en cidades como Pontevedra ou Vigo, Vila García, outra moi diferente, probablemente en moitas vilas do noso rural onde o concepto é radicalmente diferente, probablemente estea moitísimo máis vencellado a enfoques anteriores, pretéritos, digamos así, non? Vamos a ver, camiñamos hacia un cambio sustancial no sector. A incineración conleva este cambio. Lóxicamente, Pontevedra, se falamos aí uns 10 anos, había unha demanda de locura, había colas para reservar nichos, hoxe creo que non existen esas colas, e máis, xente que comprou daquela ocasión, ahora quere vendelos. É curioso, ese contraste, non? Que tuvemos de non ter a que nos sobren. Ese que non dou o cambio a incineración. A incineración foi o que cambiou. E cambiou tamén no rural. É curioso, no rural non hai tanta demanda no rural xa de nichos, como había antes, non? Bueno, houve tamén un cambio importante
isto de a perpetuidade e 75 claro, anos. por suposto. É moi difícil facerle entender a moitas persoas que eso é terreno público, non se pode enaxenar, non se pode vender a particulares, sino que é unha concesión a 75 anos. Eso é, vamos, é moi difícil terrible, porque como? Que dentro de 75 anos xa a miña familia, eu, o meu home, non podemos, pero se dentro de 75 anos probablemente ninguén se acorde onde está vostede, e iso é un cambio, por eso buscan compravenda da zona bella, que é a perpetuidade. Xusto. E aí sí que hai certo negocio, pero nas partes novas, con eso dos 75 anos, pois hai moitas persoas que se tiran para atrás porque lles parece que non é suficiente tempo. O que está en regresión é a sepultura en terra, entendo, non? Sí, eso es alguna petición de una última voluntad esporádica que podemos tener, que sé, pues a lo mejor 4 peticiones al año. Es igual que una velación en domicilio. No es usual, no es habitual, pero sí se sigue manteniendo. Es algo muy insólito, pero sucede y está dentro del abanico de las opciones que puede elegir la familia. Sepultura en tierra lo hay en Vigo, como en Sevilla, como cualquier punto de España. Frecuencia prácticamente nula, pero esa opción siempre se da. E hai espazo? Sí, aquí temos ainda espazo. Pouco, porque, bueno, se van movendo. É caro, non? Non, curiosamente é o máis económico. É máis económico que un nicho. Curiosamente, é unha cousa que me sorprende. Debía ser máis caro porque ten moito máis traballo por funcionarios incluso. Enterrar en terra é moito máis económico que en nicho. En tasas, falo en tasas. Sí, claro. Iba un poquinho tamén por a creencia. Sabemos que pois os testigos de Jehová lle gusta enterrarse en terra, valga a redundancia. Eso era un pouquiño o que quedaba aí. Creo que se camiña que Pontevedra elimine o tema de terra, non creo. O meu, hasta considero, non sei, moito máis bonito deixar esa zona como parque que como zona de enterramento, como unidades de enterramento. Por certo, citaba anteriormente Funergal e algunhas das conclusións do ano pasado deste evento do sector que celebrase en Ourense, e falábase da necesidade, por exemplo, de impoñer que estaban chegando xa tendencias de construir cadaleitos, ataúdes, en rafia, corcho e outros materiais biodegradables. Tamén falase de furnas hidrosolubles. E do mesmo xeito tamén de todo o que se precisa, por exemplo, as bolsas e outros materiais que tenderían a ser desechables. Sería, digamos... Medioambiental se está traballando medioambientalmente, digamos, dun xeito moito máis conciliador. Sí, pero ademais se está traballando moi rápido, por eso moi rápido. Antes falamos dos... Están as urnas biodegradables ca semente da árbore, que se pode plantar... Que sirven para que o árbol medre. E despois medre o árbore, hai unha serie de árboles que podes escoller, e hai moitas cousas. Son novedades que, lóxicamente, van salindo, a incineración da paso a esta situación, non? Isto non nos dá o enterramento tradicional, non? O enterramento tradicional, o féretro de madeira, antigamente se utilizaban outro tipo de acabados, non? Lacados e barnices. Lóxicamente, ahora si vamos ca incineración que non lo exige, porque o crematorio, curiosamente, se rige por unha consellería diferente á empresa funeraria. Vai por medio ambiente e as funerarias vamos por sanidade. Lóxicamente, pois si, en eso facemos moito hincapé cos cadalitos, os féretros sean cada día moito máis solubles, biodegradables, porque, lóxicamente, as exigencias medioambientales que nós temos en parámetros que os temos que facer mensualmente nos solicita esas exigencias. Bueno, yo creo que esas tendencias que puede haber en la feria de Ourense, en Funergal, yo creo que tienen que dar un abanico de posibilidades. Un féretro de rafia no se va a implementar de un año a 10 años. Lo que pasa que, bueno, yo creo que se exportan esas ideas que sí pueden ser más europeas, inclusive pues americanas, como puede ser en Estados Unidos, que sí ya hay alguna introducción de estos productos, pero yo sé que se puede llegar a implementar en España pues dentro de muchos años. El abanico y las opciones tienen que estar, pero bueno, no va a ser en el sector, desde luego, español de momento, no. Pero bueno, yo creo que lo extrapolan eso de otras ciudades, esos son de acabados otros más países. de lanzamientos que lógicamente van a tardar en llegar. Lo que
Lo que estamos aquí es más por el féretro, la introducción del féretro biodegradable, que efectivamente donde más hincapié se hace en esto es el acabado del barniz al agua. Es lo que más influye, realmente. Sí, es madera y no hay ni problema. Los barnices juegan mucho en la cremación, eso sí, eso es muy importante. De las urnas, lógicamente, pues sí, tenemos un abanico de posibilidades para medio ambiente. Tenemos urnas de sal, urnas de arena, pues as urnas biodegradables en sí, cando se esparcen cenizas e van ao mar, pois lógicamente xa se utilizan de feito, e cando van incluso pois a finca propia da persona que quere ser en este caso. Quero facer hincapié que efectivamente a Iglesia, o Papa sacou esa instrucción, pero bueno, non foi tan, o sea, eu creo que se lle dou moito máis bomba a situación do que é a realidade, lógicamente a Iglesia o que quere é que esas cenizas vayan a un lugar sagrado, non? De feito, estou nun proxecto ahora mismo, estamos traballando, aquí en Pontevedra teño moi encamiñado, que é de, independentemente co Concello, pois isto que vai facer me parece fenomenal, e aparte é moi diferente ao meu proxecto. O meu proxecto vai ser en temas en lugares sagrados, concretamente, o proxecto de columbarios. Porque os columbarios se poden dar en espacios públicos, en espacios privados, en entidades deportivas, é curioso. Sí, o Real Madrid creo que donde ten. No, o primeiro que o fixo foi o Español de Barcelona. Curiosamente, o primeiro columbario que se fixo nunha entidade deportiva foi en Barcelona, no campo do Español. Pero os Agora o ingresos Atlético que Madrid. recibe... Son uns ingresos moi importantes, dos cuales pois eu creo que a Iglesia tamén pode ter uns ingresos importantes por isto, porque lógicamente imaginaros aquel fillo que a nai iba á Iglesia todos os días a rezar e que a teña pois nun lugar importante da Iglesia donde permita colocar ese columbario, pois ao mellor é importante tamén barachar esta idea, non? Esas son cousas que van saindo. Agora mesmo sí estou moi involucrado nun proxecto aquí en Pontevedra, deste tipo. Ten que ser, evidentemente, sin desvelar, porque non vas a querer desvelar. Como xornalista intento. Pero ten que ser da man, evidentemente, da Iglesia Católica, da Iglesia, do Arzobispado de Santiago. Que contraste co outro que vas a facer, porque son os lados totalmente opuestos. É complicado de encaixar con este mandato papal. Sí. É curioso porque foi o primeiro que preguntei. Isto, bueno, a contestación foi moi light. Claro, cando ti ves que isto pode ter uns recursos, o sea, financieramente é moi importante para a Iglesia, pois lógicamente pois o planteamento cambia. Eu creo que todos temos que buscar formas de ingresos diferentes, non? Lógicamente a Iglesia agota asiño por un lado e intenta buscarlos por outro. A miña misión, que estou nun sector cual ao principio falamos de se moven cifras, o que hai que buscar é tamén alternativas para que este sector non decaiga solamente nun determinado lugar. Hai que ter iniciativas, ideas novas, sempre estar a vanguardia del, non? É moi importante. Por certo, estábamos a falar de materiais biodegradables, na construcción dos cadaleitos, das furnas e de outros obxetos que forman parte precisamente de toda en fin, o protocolo, a parafernalia. Na parte que atinxe precisamente o teu sector, o floral, digamos que aí tedes pouco problema, digamos, con cas toxicidades, ou son normalmente materiais de por sí biodegradables, non? Pero hai novas tendenzas, se traballa en alguna liña de, non sei, de fabricación, de elaboración, de centros, de coroas, etc., diferentes, ou é moi tradicional este mercado e mantense sempre igual? No, el mercado, lo que estamos hablando es intentar estar siempre en la vanguardia, y la vanguardia es eso, intentar hacer innovaciones, siempre mirando ese sector, siempre intentando dar una solución a un problema o darle un giro para poder darle un toque diferente, que tú siempre, exacto, ser querido le quieres dar algo diferente, que sea algo especial, que sea algo diferente para el resto. Por eso volvemos, lo de las urnas, eso ya lo teníamos escuchado, meter una semilla, son cosas muy especiales que a la gente ese toque de diferenciado le va a encantar. Entonces, es solo darlo a conocer, que la gente vea que hay cosas diferentes en el mercado y poco a poco esa cultura va cambiando. Por cierto, ¿una semilla de qué?
Unha semilla Carballo, de Falla, de Carballo, de Castiñeiro. Pode darse sin ningún problema. Ningún problema. Unha pregunta, se me permites, digo porque en este momento, como estamos recollendo todo cos colectores nos cemiterios, o tema das esponxas, desas Que non é biodegradable, precisamente. Claro, eso está previsto facer algún tipo de modificación, o sea, hai algunha cousa que poda suplir, porque eso é impresionante a cantidad de restos que eso xera. Y que se pueden volver a reutilizar. Son cosas que la esponja, al no ser biodegradable, es algo que lo puedes volver a reutilizar. Yo creo que sí que se debería mirar más ese sector de volver a coger cosas, porque luego al final todo repercute en el medio ambiente. Entonces, claro, estamos hablando de lo que voltea a terra. No puedes hacer un espacio abierto, un espacio bonito que sea biodegradable y le estás metiendo algo a peor. Yo creo que son cosas que sí que se pueden mirar muy bien. Y se El puede reciclaje de los aros de las coronas. Por ejemplo. Se podría reciclar otra vez. Exactamente. Y ese reciclaje, es más, yo busco algo más importante todavía. El reciclar todas las coronas que pasan por el cementerio de San Mauro, imagínate que generara un ingreso, no al ayuntamiento, pero para algo, un bienestar de alguna cosa determinada, por ejemplo, sería. Sí, yo creo que son cosas propongo de estudio, una idea, no, es decir, ¿para qué tirarlos? Realmente además encontrarse con un problema importante los funcionarios, no, luego, en que son de palla, digamos, lógicamente esos arillos reciclándos pudieran generar algo en beneficio de algo. Me entendo, non? Me explico. Es que non estou falando en beneficio do Concello, ni moito menos, estou dicindo en un ben de algo necesitado para alguén, con un ONG po que fuera, buscar un poquinho esas salidas tamén. Nunca se ha visto, y de ahí puede surgir otra idea diferente. Y el hecho de reciclar ese tipo de esponjas yo lo veo perfecto. Y debería haber algo así de una organización o lo que comentabas, algo que vaya a un acto benéfico. Que tenga unha utilidade para alguén. Falades das esponxas que utilizanse coa flor natural, pero tamén coa flor de plástico, que é outro problema, porque é outro desechable que non é precisamente fácil de degradar, todo o contrario, ni moito menos de reciclar. Hai recollida selectiva deste tipo de cousas? Sí, está o colector de... Ali normalmente nos cementerios o que se pongue o colector verde. O verde o xeneral, claro. O orgánico. Pero claro, haberá que avaliar de que maneira, porque aí vai todo. Claro. Aí vai claro. a flor que está pasada, e vai pois as esponxas, e van as coroas, e vai todo. Entonces, aí habería que facer unha especie de diferenciación e un pouco pois a posibilidade de facer todo o que arma a flor algo que sexa biodegradable sería un bo camiño. Imos rematar, entramos na recta final deste Contrastes de hoxe, pero queda aínda un aspecto, un eido que non abordamos. Si, acaso, perdiz de xeito colateral, a relación con as administracións, e particularmente na parte que atinxe precisamente ambos os dous, a relación con outras administracións. Quero decir, fálase, eu leín nun informe de Panasef, pode ser a patronal do sector. Son miembro do Panasef. Supoño. Son miembro. Leín que era necesario unha nova reglamentación, unha nova legislación, incluso de ámbito nacional. Particularmente no caso de Galicia, no que atinxe o que vivimos en Pontevedra a locura de fai 5 anos, falouse moitísimo de que había discordancias entre as administracións, particularmente as municipais, no caso que nos toca Pontevedra, e a Xunta de Galicia nesta materia, porque ti falabas de que moitas das cousas ou dos aspectos do negocio, da vosa actividade, depende non de unha, sino de dúas ata de 3 consellerías. É necesaria unha nova legislación de ámbito nacional e tamén de ámbito autonómico? Vamos a definir que o sector funerario... Temos 5 minutos, non? 5 minutos para rematar. O sector funerario, lóxicamente, o ámbito é a Policía Sanitaria Mortuoria, non? Que depende da Consellería de Sanidade. Pero que curioso, eu falo porque si teño todo o ciclo, nós somos funeraria, tanatorio, crematorio, fabricación de lápidas, e pertencemos a diferentes consellerías. Cando, se é un mesmo sector, por que non pertenece a unha solo e que esa controle todo o sector? Dependemos tanatorios e funeraria de Policía Sanitaria Mortuoria, pero dependendo da Consellería de Sanidade.
En cambio, crematorios depende de medio ambiente. E non falemos ya do apartado cementerios lápidas, que dependemos de outro sector, non? É curioso que cando solicitas unha autorización teñas que tocar diferentes organismos. Lóxicamente o Concello hai que pedir por temas urbanísticos, cual é o que ten o sea, que tendría que darnos a licencia, pero antes ten que haber unhas solicitudes previas que é a Consellería de Medio Ambiente que autorice a utilidade dese tanatorio. E ao mesmo tempo con a empresa funeraria. Pero cando si vamos ao tema de crematorio, sí tenemos que tamén urbanísticamente o Concello, pero despois sí vamos a medio ambiente. O sea, acarrea unha situación que non é fácil. A veces unha solicitud de tipo de unha construcción de tanatorio ou de que queres unha instalación funeraria, dependes de varias administracións, o cual a tardanza é tremenda. O vivido en Pontevedra, Carme, afectou ou mellorou ou non variou o máis mínimo a relación entre as administracións? Eu creo que houve momentos de tensión e houve que pulir moita negociación, pero máis ou menos quedou todo como estaba. Nós temos a nosa competencia urbanística dentro do que como Concello. Pero Pontevedra tivo que inventarse aquela moratoria que foi a salida fenomenal para pacificar o sector, pero protestada, recurrida judicialmente, gañada tamén, é verdade, nos tribunais, pero pelexada. Pelexada, pero en principio, tal como despois foron derivando as cousas, conseguimos encauzar ben o conflicto e creo que en este momento estamos todos moi satisfeitos ca resolución. Eu o que creo que, por exemplo, hai algunhas peticións por aí de algún cemiterio que pretende ampliar a través dos veciños e demais e encóntranse con moitas dificultades. Efectivamente, temos o cemiterio de Sanxenxo que ten aí un problema con que ten as casas moi perto. Aquí temos unha cuestión moi clara, que é o tema da dispersión, o tema de que nós temos en este momento en calqueira lugar un asentamento humano, é dicir, unha casa, un barrio, e iso dificulta moitísimo ás veces este tipo de necesidades e de ampliacións. Entón, bueno, pois o tema sanitario está aí e eu iría máis alá, a mí me parece ben, non? Que sanitariamente pois se establezan unha serie de criterios para todo isto e ao mellor tamén para outro tipo de instalacións fabriles que andan por aí que sanitariamente tamén serían bastante contestadas e entonces ao mellor sí que poderíamos organizar todo un aparataxe legislativo que tuvera que ver cas actividades, en este caso funerarias ou de calquer outro tipo, ca sanidade. Eu creo que eso sería bastante interesante, facer un pouco un todo, cal vale a afección da saúde ao respecto de determinadas accións. Ben, imos rematar, quedan 2 minutos nada máis para pechar este Contrastes de hoxe, adicado a todo o que atinxe precisamente a estas datas e os negocios que se dirimen en torno a elas, que non son poucos precisamente e teñen moita importanza na nosa comunidade autónoma. Para ir rematando, Charo Barral, en 30 segundos, si te vera que convencer a un rapaz que está a ver agora mesmo a televisión de que se faga un seguro de decesos, que lle diría? Seguridad en un viaje, comodidad en temas de salud, información legal que se necesita y bueno, que va a estar en la mejor compañía, obviamente. No, sin lugar a dudas, 30 segundos no me da para más. Bueno, no está nada mal, es un buen spot. Falamos aí con Joaquín Barreiro. Abel, en 30 segundos, véndame unha coroa de flores, véndame un centro floral, díganme por qué teño que facelo e de que xeito. No, yo lo que le pido a la gente que nos visite solo por ver el establecimiento, por ver las instalaciones, el servicio profesional que se le puede prestar al cliente y luego lo que demanda el cliente para nosotros es voluntad y es prioridad, hay que darle ese servicio. Juan Perdiz, tú cubres todo. Yo te lo resumo todo. Tú cubres además todo el círculo. Venga, todos los sueños son importantes, nosotros cumplimos el último. Eso, Evo, certamente Evo. Rematamos contigo, Carme Fouces. Non te vou a pedir evidentemente, un eslogan. Non sería axeitado no caso do Concello de Pontevedra, pero sí unha mensaxe para moita xente que está a vernos e evidentemente agarda, non sei. Sí, vamos a ver, eu creo que os cementerios das cidades, en este caso de Pontevedra, son libros de historia. Son libros donde podemos ver
como foi a evolución de toda a nosa cidade, de toda a nosa vila, desde hai moito tempo, das parroquias, nas parroquias tamén hai moito que ver, e eu creo que está por explotar, e aquí nesta cidade tamén, o turismo. A posibilidade de coñecer, e o turismo por unha banda, e o coñecemento por parte dos centros educativos, dos máis xóvenes, de saber quen está aí, por que está aí, bueno, pues todo o que é a historia da vila se pode ver aí. Eu creo que sería interesante. Moi ben tirado, sí, señor. Ademais, estou a lembrar, por exemplo, en viaxes que moita xente vai a ver determinados cementerios moi recoñecidos, emblemáticos ou vencellados á historia deses lugares. Teríamos que acadar algo así entre nós. Foi un placer, Foi un placer, aprendei moitísimo, espero que vostedes tamén, intentamos desdramatizar unhas datas que, supoño, para todos son complexas, complicadas. Moitas grazas aos catro, e ata vindeira semana aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas. Boas noites.